o resto sí que se disputaron con estes marcadores. As Pontes 1, Ordes 1, Alondras 1, Rápido de Bouzas 0, Cerceda 0, Choco 0, Pontevedra 2, Arousa 1, Bergantiños 1, Barbadas 0, Deportivo B 1, Laracha 0, Ribadumia 1, Boiro 0, Sanxenxo 4, Cultura Areas 2 e Racing Miralbés 2, Silva 2. Teñamos dous partidazos nesta xornada onde eles vivimos en directo aquí na TVG2, ese derbi clásico de equipos galegos entre o Pontevedra e Arousa, que tivo moitísima emoción ata o final, a verdade é que foi un gran partido. Sí, con unha parte para cada equipo, na primeira mellor o Arousa, na segunda moi superior o Pontevedra. Sí, iso que Pontevedra comezou ben os primeiros minutos, pero a Arousa conseguiu reaccionar ben, e a verdade é que puso en moitos apuros o equipo pontevedrés. Eu estou de acordo, creo que hoxe foi un partido de unha categoría máis superior por parte dos dous. O Arousa plantexou moi ben o partido, supo estar metido casi todo o tempo, incluso perdendo despois. O Pontevedra, bueno, pois xa empeza a coller galos na categoría e vai estar aí arriba. Sí, de feito xa está primeiro clasificado, despois do empate que se producía no outro gran encontro da xornada entre o Cerceda e o Choco. Estamos a ver o primeiro gol do encontro, como se adiantaba no marcador o Arousa con ese gol de Javi Pazos no minuto 19. E como decíamos antes, logo deses primeiros minutos nos que Pontevedra quería impoñer a súa lei, o Arousa refíxose moi ben e foi superior ao resto do primeiro tempo, incluso gozou de máis oportunidades para aumentar esa renda no marcador. Pontevedra pasaba moi mal nestes minutos, de feito, bueno, Arousa está moi ben clasificado tamén, era un partido no que había moita expectación por ver que podían facer os dous equipos. Estamos a ver como foi unha especie de milagre que o Arousa non marcara máis goles desde o primeiro tempo. Home, se nos fíamos polas ocasións de gol, está claro que tivemos 4 ou 5 do Arousa antes de ver pois, o gol do Pontevedra. Despois cambiou a cousa na segunda metade e chegaron os goles do Pontevedra. Aquí, Capi marca no minuto 62, que ves aquí onde se nota equipos que poden ou teñen a posibilidade de prepararse máis físicamente, non, Tito? Bueno, non creo que a preparación do Arousa pois poda diferir moitísimo do Pontevedra, non? Ademais, coñezo como traballan ali e creo que en ese sentido están ao mesmo nivel. Posiblemente sí que pode pesar máis pois a entidade dos xogadores, porque cando a Arousa tivo a opción de meter o segundo non o fixo, e logo sí que o Pontevedra, se lle das dúas opcións, que a calidade que ten na plantilla, pois posiblemente te levanta o partido. Jorge Rodríguez foi autor dese segundo definitivo tanto a prol do Pontevedra nesta vitoria ante o Arousa. Si perdonas y regalas, pues entonces pagas. Yo creo que tuteamos al Pontevedra. Es mi punto de vista. Sobre todo tuvimos muchas ocasiones. Yo creo que fuimos el equipo que pasó por Pasarón que tuvo más ocasiones de gol. A vitória foi moi sofrida. Para min, dos 5 partidos que levo aquí, foi o peor de todos, dos 5. O mellor de todo isto é que gañamos a base de moitísima coraxe. Pois aproveitou esas opcións o Pontevedra para gañar e colocarse líder, porque o Cerceda e o Choco empataron no seu partido a 0 goles nun encontro no que houve xogadas como esta. Como saca ese balón o defensa do Choco, increíble. Vaya reflexos, espectacular. E logo o equipo visitante que gozou de ocasións, por exemplo, para Xosé ou para Hugo. E aí estaban Marcos Balín, o gardameta do Cerceda, para evitar con esas dúas paradas que os visitantes adiantaran no marcador. Bueno, pois o encontro terminaba o empate a 0, pese a que, como estamos a ver, houve oportunidades de abondo para que calquera dos dous equipos marcara. Non se movía ese marcador e así o Pontevedra convertíase no líder da categoría. Continuamos o repaso a xornada nesta terceira galega, acontecido no partido entre o Alondras e o Rápido de Bouzas, partido que terminou co triunfo do Alondras por 1-0 nun encontro que se resolveu xusto ao final. Partido no que foi determinante esta acción, na que ve o segundo cartón amarelo Sergio, no minuto 63 de partido, e aí, con media hora por diante, o Rápido en inferioridade non puido aguantar ata o final. E o Alondras acabaría conseguindo o triunfo, iso sí, tivo que agardar ata o minuto 92, e con certa fortuna, porque o gol foi en propia porta de Portas. Dime, aquí poderíamos facer un montón de xogos de palabras. Varios.
pero non é o día, sobre todo para Portas. Sobre todo para Portas. Mala sorte para él e para o seu equipo Rápido de Bouzas, que perdía no minuto 92 ante o Londres. Era muy importante ganar este partido, o sea, digo, para poder estar en ese tren de equipos que están aí, bueno, pois en eses puestos de prestigio. Queremos volver a recuperar nosa identidade, que bueno, que creo que o que nos caracteriza pois ese rigor defensivo, esa contundencia en ataque. Máis cousas desta xornada na terceira galega, estamos no poboado para ver o que pasou nese encontro entre o As Pontes e o Ordes, e que terminou con empate a 1, nun encontro no que se adiantaron os visitantes cun gol de Álex Blanco. Gol non, golazo. Vaya disparo. Leva 3 nas 3 últimas xornadas, Álex Blanco. Pois dese xeito, no minuto 6, conseguía adiantarse no marcador o Ordes. O Ordes que aí, con este triunfo momentáneo, subía bastantes postos na clasificación, achegábase á zona alta, incluso os postos que dan dereito ao ascenso, vai seguir aí, con eles a tiro, pero finalmente non puido manter o triunfo. Hubo oportunidades, primeiro para As Pontes, tamén para Ordes, intentando sentenciar o partido, pero finalmente o que chegaría sería o empate, pois nesta acción, a balón parado, remate de Jorge, no minuto 71, para este 1-1, co que terminaría o partido no poboado. Últimos intres, con algunha oportunidade máis, pero finalmente aí quedou a cousa. Un punto para cada equipo. Imos ao encontro con máis goles da xornada, o que se disputou entre o Sanxenxo e o Cultural Areas e que terminou con este 4-2. Sabemos que en algúns sitios, no sur de Galicia, había sol incluso. Era este o caso deste partido, no que Ramón conseguía o primeiro gol para o equipo local, empataba Campos nesta acción para o Areas. O partido foi de alternativas, de feito os visitantes conseguirían poñerse por diante xa no segundo tempo, no minuto 13, un tanto de Mota. Aí está a xogada, que termina con este remate de Mota. Cruzou ben aí o seu disparo. Continúa avanzando o choque e os locais reaccionarían co gol de Rubén. O control con algún problema, pero despois resolve moi ben. Porque unha vez que se lleva ese balón, Tito, é complicado esa reacción. Non, ademais, a orientación que fai é rapidísima, xa con un só movimento está orientado a portería, o fai realmente ben. Aquí hai un penalti de Hugo bastante claro, Sí. e que supón ademais a súa expulsión. Acción chave no partido nesta reta final, que chegaba no minuto 73, e a transformación do penalti de Cucci significaba o 3-2 para os locais. Aumentaría despois a conta nel para o Xuventud de Sanxenxo, que acabaría gañando este partido por 4-2. Golazo de nel para terminar, non estivo nada mal, Xosé Luis. Eu, aparte dos goles, que verse goles na terceira moi bonitos, eu me quedaría co mensaxe que fai Josiño o equipo, porque aproveita o tema das declaracións para decir que empecen a creer que poden estar aí arriba. Eu creo que moitas veces o difícil dos adestradores é chegar ao coco dos xogadores, non? Dando estos mensajes... Algo de convencemento, non? Sí. Bueno, o Deportivo ve que pouco a pouco custalle moitísimo, pero algún chanzo vai subindo na clasificación. Derrotou por 1-0 o Laracha neste encontro cun gol de Dani Iglesias, e non sei se ves, Tito, posibilidades ao Deportivo B para acabar chegando arriba. Home, creo que sí, que ten que a lógica te di que sí, que teñen que ir crecendo estos xogadores xóvenes, que o paso da competición, pois a mellor outros equipos lles costa, o Fabril pois lle ten que ir facendo cada vez millor, entón creo que é un factor a seu favor. Aí estaba ese gol co que resolvía o partido filial deportivista, gol de Dani Iglesias. Repasamos a clasificación de terceira despois de que Carlos García Verdugo nos conte que nos din os nosos espectadores. Pois, perdón, Adrián Martínez destaca a calidade tremenda que ten Bosa, sobre todo a balón parado, non é a primeira vez que o facemos. Sabedes que estamos comentando tamén o mellor gol dos equipos galegos nesta xornada. Polo momento, os máis votados son o golazo de Ever e o cuarto de Pablo Rey para o Racing de Ferrol. Pedalín Pitu di que xa que estamos tan cerquiña que se podemos poñer
sempre o resumo do Oviedo, hai que estudialo. É unha pregunta para vos dous ao final. Di Raúl Barberá que a semana que ven é o Logroñés Racing de Ferrol, se ese é un partido que pode ser definitivo para que o Racing se enganche aos postos de arriba. Creo que sí que pode ser moi significativo para o Racing, primeiro, dar unha boa imaxe, competirse o partido e, sobre todo, non salir derrotado dali. Sí, queda moito todavía, pero unha cousa boa do Ferrol é que se está acostumando a gañar os partidos, leva 3 partidos seguidos gañados, e este é unha boa pedra para saber por onde pode optar, porque